Este ano a imaxe do Paseo do Naval, na Illa da Arousa. As vellas e deterioradas madeiras que había nesta zona deron paso a este novo itinerario peonil, unha actuación que se complementa coa renovación dos servizos baixo terra e a reforma desta praciña próxima. Esta zona estaba, era transitable por vehículos, ahora mismo na que estamos, e agora podemos disfrutalo todos os veciños e veciñas desta praza pública que quedou aquí no Campo de Pau. Na zona despois trasera, principal, que é a que mira para o mar, podemos observar e pódese ver como o cambio foi radical. A humanización desta rúa supuxo tamén a reordenación do tráfico e das áreas de estacionamento. O alcalde aproveitou para amosar a súa satisfacción pola xestión deste proxecto, lembrando que se remonta á anterior etapa bipartita da Deputación. Pola súa banda, o actual presidente provincial destacou que dos 440.000 euros que aquí se investiron, o 90% achegounos ao organismo provincial. Unha partida de 440.000 euros, que foi o que supuxo o coste desta actuación, un 90% é achegado pola Diputación e o 10% restante polo Concello de Illa da Arousa. Isto é no marco dun plan PON 2030, que viña da anterior conversación, pero nós, cando chegamos, decidimos mantelo. De feito, asinamos con todos os concellos beneficiarios deste plan PON 2030. E entende Luís López que o resultado desta actuación é tan bo que se traducirá nunha maior dinamización da zona. Isto vai ser un plus para os veciños que van a ganar espazo, lóxicamente, desde o momento en que por aquí xa non van a circular vehículos, a renovación de servizos que houbo, algo moi importante, que moitas veces, como non se ven, pois non se lle dá a trascendencia e a relevancia que teñen. O Concello xa ten enriba da mesa un novo proxecto de humanización para a zona do Naval e a contorna das casas modernistas que complementaría este. Está presupostado en €500.000 e, como neste caso, aspira a contar con fondos da Deputación de Pontevedra, neste caso a través do programa Provincia Extraordinaria.